reiter as grazas dos compañeiros. A verdad que é un placer estar unha vez máis aquí con vos, que os esteades soportando unha vez máis, e sobre todo nun día como se prevé un festivo, non? Falaba antes Lola, dicía que, claro, xa parecía que hai un montón de tempo, non? Que pasou xaneiro, que pasou marzo, e penso que van a ser dúas datas que vamos a lembrar durante moito tempo, porque van a ser un antes e o despois dentro da política do nacionalismo galego, non? E eu casi compararía o escenario que se dou en ese momento como cando dúas persoas teñen unha sociedade, teñen ese negocio en común e o negocio non funciona. Os dous teñen as ganas de chegar a ese objetivo común, pero non chegan nunca a ese acordo que se debía dar para que frutificase o negocio. Pois aquí pasa o mesmo. Hai varios pareceres, va un camiño longo, foronse metendo moitos parches, e cando a sociedade non funciona, pois o que hai que facer é liquidala e disolvela. E logo, bueno, a continuación veñen os comentarios, as culpas, as disculpas e demais, non? É dicir, que se traspolamos o ámbito societario a un ámbito da política galega, máis ou menos, ven a ser o que pasou na Asamblea, e a partir de aí todas aquelas persoas de maneira colectiva ou de maneira individual foron deixando o BNG e a súa organización. A nós, particularmente aquí, falo sempre en nome dos que éramos afiliados aquí en Outes, nunca nos gustou a maneira de gañar as eleccións nas asambleas por parte do BNG. Tampouco nunca nos gustou que houvese dous patróns nun mesmo barco. Se temos dúas tripulacións é moi difícil chegar a bo porto, non? E poderíamos seguir facendo comentarios, poderíamos seguir facendo críticas, pero eu penso que non deberíamos de criticar tampouco a quen durante tanto tempo foron os nosos compañeiros, non? Penso que cada un ten a súa maneira de traballar, a súa maneira de ver as cousas, e cando chega a certo punto, pois, lóxicamente, hai unhas diverxencias, vemos con distinto prisma a realidade e o que facemos é separarnos. E hasta aí, punto. Para nós o BNG non é un enemigo, ao contrario. Todos somos nacionalistas e o noso objetivo non vai ser loitar entre nós. O noso objetivo sería desbancar a política centralista que fai tanto o PP como fai o PSOE, centralista, dura, con uns grandes recortes, con unha gran repercusión no que é a economía de cada un de nós, e sobre todo porque están deixando esquilmada a nosa economía, a economía galega, e tamén a nosa cultura non a defenden en absoluto, todo o contrario. Son políticas centralistas e que están botando por terra o que tanta xente e que tantos compañeiros e compañeiras loitaron durante tantos anos. Para nós, xa vos digo, é algo que non vamos a criticar o BNG, ni moito menos cando eles nos dirixen a nós, dirixen as súas misivas con un frío señor, non? Para quen foi compañeiro durante tanto tempo, para min parece unha descortesía dirixirse a alguén con un frío e institucional señor. Pero, bueno, non quero falar xa da política a nivel nacional, vámonos a centrar un pouquinho no que é Outes, non? E aquí en Outes, a verdade é que nós temos unha maneira de facer política distinta, ao mellor como en outras localidades, non o coñezo, pero totalmente distinta, non? E nós temos unhas asambleas totalmente abertas, é dicir, calquer veciño pode vir a nosas asambleas e aí o que vai facer é expoñer o seu caso. Nós o escoitamos e pasamos a valorar. O votamos, esa persoa está aí con nós, vota tamén esa proposta, e se chega ao caso, pois levámoslo ao pleno, ou facémoslo chegar polo medio que sexa ao equipo de goberno que hai no Concello, para que se poda solucionar ese problema. Esa é a nosa maneira de ver a política, e esa é a nosa maneira de facer política, aberta, plural, dándolle cabida a todos e a cada un dos veciños. O que ven unha vez, normalmente, suele repetir, porque ve que a súa proposta é válida, se vota e se vai, a donde se ten que ir para facela chegar, entón síntense un pouquiño reflectidos no que é o equipo que nos formamos ano tras ano para facer unha candidatura, non? E iso penso que é a maneira de facer política a nivel local, transparente, aberta,
facendo que haxa unha fluidez total de comunicación entre veciño e membros do equipo, en este caso, en aquel momento do BNG, agora de Mais Galiza, e esa é a maneira de facelos partícipes tamén de construir un pouquiño o que é o Concello. E, bueno, para nós foi algo que sempre viñemos facendo, por menos desde que eu estou aquí ao frente da organización en Outes como responsable local, e antes o viñan facendo tamén, non é unha situación que vas a crear, senón que heredeina, como todo o mundo, sempre queres aportar algo, non? Algo, pois, é esa transparencia e esa seriedade no traballo, non? E, bueno, hasta aí todo ben, e agora ven o capítulo, digamos, de queixas, non? De queixas porque penso que a ninguén. A mí non me gusta que ninguén presente unha baixa por min se eu non lle dou autorización. Ao compañeiro Ramos non lle gusta que ninguén presente unha baixa por ele, se ele non lle dou autorización. Ou, bueno, o día 17 de abril recibimos unha misiva con esa palabra que comentaba antes, fría e institucional de señor, donde nos indicaban que, como habíamos deixado de formar parte do BNG, que entregásemos as actas de concelleiro. Curiosamente, as actas, as fichas de baixa, as solicitudes de baixa, foron presentadas o 25 de abril. Non solamente a de Ramos e a miña, sino a de todos os compañeros que me encargaron a mí esa misión. Entón, agora nós, como nos consideramos? De baixa ou expulsados? É algo que, de verdad, porque quen presentou unha baixa por min? Quen asinou por min? Eu non lle dei autorización a ninguén. Ou é que tamén queren eles coartar o meu direito a reflexionar cando tomo unha decisión? Eu podo anunciar que vou tomar a decisión de formar parte de Mais Galiza e abandonar o BNG. Pero de aí a cá presente hai un período de reflexión que o mellor eu me podo volver atrás ou podo buscar outra opción ou marchar para casa, como posiblemente fora o que quixeran eles. E, bueno, pois, eso non se dou. Aquí estamos como Mais Galiza e aquí vamos a seguir estando, mentes que os veciños queiran. En todo este tempo non houve ninguén do BNG, nin cargo institucional, nin da Oficina Nacional, que se dirixira a min como responsable local do BNG, dicíndome que o que pasaba, como quedaba agora a agrupación local. En ningún momento se dirixen a min para decirme se a decisión é firme, se hai posibilidades, cal é a causa. En ningún momento, ninguén. Por lo tanto, eso debe ser o interés que demostran eles por o BNG de Outes. E é máis, polas análisis que un vai facendo, que a min me conste, desde o ano 2007, dentro da comarca Muros-Noia, a única agrupación local do BNG que foi medrando foi a de Outes, pouco, pero medrando, e conseguimos agora mesmo ser a primeira forza da oposición en Outes. En un sitio tan complicado como pode ser Outes, alcanzar case os 1000 votos, pois é algo digno de eloxio. E non é porque este eu, senón por todos o traballo que foron facendo ao largo deste tempo os compañeiros das distintas candidaturas e tamén, lóxicamente, estas novas xentes que se incorporaron e que fan que tiñamos outro dinamismo que é o que inyectan sempre os xoves. Entón, como os dicía antes, nin me gustou nun principio as actuacións que fixeron no BNG, nin tampouco me gustou a maneira de despedirse de nós. E seguramente haberá xente que sí que queira que nos entreguemos a acta, non? Pero para eles, 4 cousas. Primeiro, nós non somos tránsfugas, non vamos a beneficiar en ninguna outra opción política, nin vamos a salir beneficiados en ningún aspecto. Segundo, imos a seguir traballando ca mesma unidade de acción que o viñamos facendo até agora. Imos a seguir defendendo o mesmo programa electoral co que nos presentamos, porque é un programa que fixemos nós, entre todos os que formamos parte da candidatura en Outes, entre todos aqueles simpatizantes que colaboraron e entre todas aquelas persoas que sempre aportaron o seu grau de area para poder facer un programa electoral pensado por e para Outes. E porque conseguimos que brotase aquí en Outes, en certas persoas novas, esa ilusión que todo o mundo debe ter por a política municipal. E tamén porque consideramos que estamos a facer unha oposición
digna, construtiva e responsable, e sempre en beneficio dos veciños de Outes. E os veciños son os que nos votaron, e os veciños son os que deben exixir que nos vayamos de onde estamos agora. Quedan uns 3 anos por diante, e o que queremos facer nós é convencelos de que non se equivocaron con nós e que vamos a seguir defendendo Outes e aos veciños de Outes e aos seus intereses. Nada máis e moitas gracias.